Os xardíns Valle Inclán acollen un ano máis a proposta comercial a nosa feira, coa que o Concello pretende dinamizar e apoiar o comercio, neste caso o itinerante, aínda que tamén está aberto aos establecementos da localidade, coa presenza de 2 postos. É unha feira que gusta moito normalmente as persoas que nos visitan, porque, pois está moi visible nunha zona moi céntrica e que quere ser realmente un atractivo máis da Pobra, como destino turístico. Engloba neste caso 14 postos e quería resaltar que 2 das casetas están destinadas ao comercio local, a comerciantes locais que gratuitamente podense, explotan esas casetas cos produtos dos seus comercios, non? As persoas que se acheguen poderán atopar dende xollería a complementos, pasando por artesanía e alimentación, entre outros. Os postos son de distintos tipos, pois hainos desde algún de alimentación, de xollería, de artesanía en coiro, de grabado a láser, de traballos en madeira, por exemplo xoguetes, tamén hai roupa. A feira estará aberta ao público ata o vindeiro 31 de agosto, todos os días da semana, en horario de 10:30 a 2:30 polas mañás e de 5 a 10 polas tardes.